hoxe temos a grandísima sorte de ter con nós aquí no plató de Hora Galega a Dani. Moi boas tardes, Dani. Hola, boas tardes. Por que temos a Dani hoxe aquí? Bueno, pois porque Dani, veciño do Val, en Narón, foi quen de reconstruir a historia do seu pobo, digamos, a través das imaxes, das fotografías. Claro, desos recordos en papel que arrastramos de xeracións e xeracións, e son ese legado que temos pois, dos nosos avós, dos nosos tíos. Pero primeiro, para que se faga unha idea do que fixo Dani, quero que non lo contes ti, Dani, porque ti empezaches e comezache coa idea de quero as fotos dos meus antepasados, dos meus avós, dos meus tíos, contanos. Sí, a idea foi que, bueno, nace do amor a tanto a fotografía como tamén ao meu pobo. Entón, aí veía que estaban empezando a faltar persoas, que as casas se acaban vendendo, entonces foi unha idea de recopilar todo eso, ¿no? E isto naceu, pois, a idea foi no 20, perdón, creei a páxina web e a partir de aí empecé a recopilar fotos. Como dependía dun terceiro, as fotos desapareceron. E non o retomei ata agora, ata o 2025, hasta este verano, en Claro, agosto. Dani, ti claro, vas recollendo esas fotos, xa non só da tua familia, senón dos teus veciños. Claro, empezo recollendo fotos da miña familia que vive nun lugar que se chama Amodia. E a partir de aí, tampouco quería que fose Amodia na memoria, que fose o Val na memoria. Entón, a partir de aí fun intentando contactar con outros xentes de... O Val é unha parroquia que non é moi pequena dentro do Concello de Narón, pero ten moitas casas espalladas, hai moitos sitios. Fíxate, porque imos ver unha cousiña que che temos preparada. Veña. Pois nesta foto está meu pai nunha orquesta. Esta creo que era a Brasil. Está tocando a trompeta. E despois hai outro aquí abaixo, pola parte de abaixo, que era un amigo del, Manolo, tocando o clarinete. Ter teu pai músico nunhas orquestas, en tal, e todas esas historias. E o que me gustaría era iso, habelo visto tocando no que é na orquesta. Pero nunca, nin siquiera na casa, volveu a tocar a trompeta. Dani, ti que sintes o escoitala a ela e ver, bueno, que significa recuperar unha foto así? Fina significa moito, porque foi unha das primeiras que non pertencen ao núcleo da Amodia, un pouco máis para lá, e a que me cedeu, abreume as súas portas e me cedeu todo. Cando cheguei á súa casa me dixo, mira, hai estas fotos, estas estaban no fallado, estas témolas aquí e tal, e ten unha cantidad de fotos increíble. E a partir de aí dixen, é que... E con Fina falo moito por eso, porque tamén ten esas lembranzas, lembrase moito dos... Entón, a partir de Fina, pódese decir que medrou un pouco máis todo a recollida de fotos da contorna, máis non centradas tanto aí. Pois mira, Dani, hai máis. Pois a miña querida Mai, preciosa, luchadora como ningunha. Criounos con tanto esfuerzo que tiñamos que facer, non sei, algo maravilloso. Porque miña nai quedou viuda, quedou conmigo na barriga, con miña hermana de 2 anos, tiña 2 vaquiñas e isto era o alimento dela para nosotras. Dani, que eu penso que poucas cousas hai máis fermosas que recuperar e que é a historia de tantas familias, de tantos veciños, é un xeito tamén de que a historia non aleve o tempo e que se conserve, non, entre xeracións. Esta foto é increíble, porque fala dun tempo de unha muller que tiña esas 2 fillas e tiña unha que viña a nacer e, desgraciadamente, o seu home faleceu no mar e quedou ela sin recursos. Entón, esta foto é unha das que lle teño un cariño especial, de ver estas fotos, porque ao final cada foto se pode dicir case que podes escribir un libro sobre cada imaxe destas. E isto é, xa te digo, nun núcleo tan pequeniño como é o Val, e a idea tamén, porque de lugares, de parroquias do alrededor, xa me teñen chamado en plan, oye, por que non unha muller de San Mateo, por exemplo, por que non amplías? Digo, É inabarcable, non? É inabarcable. É inabarcable porque, bueno, é algo altruista que fago e que vou recollendo e, ademais, a idea é facelo con moito cariño, escanealas
porque moita xente mas envía por móvil, digo, non, si achégome a túa casa, collo as fotografías, escaneoas, gardoas en alta resolución, porque a idea é que isto se amplíe, que poda facer unha exposición ali no val, non? E é algo, evidentemente, sin os veciños non podería ser posible. Dani, os veciños teñen que estar, vamos, máis agradecidos, imposible, por esta labor que ti estás a facer. Moitísimas grazas por estar aquí con nos en Hora Galega e a seguir con esta iniciativa tan fermosa, vamos, de un valor incalculable.